Activismo Social e actualmente diputado de Marea no Congreso. Imos seguir o esquema das mesas anteriores, entón o primeiro, por favor, pues, bueno, facedes unha primeira ronda de intervencións en torno a isto que falamos agora, ¿no? Do que é as nacións en Estado, os Estados en Estado, a gobernanza global, os procesos supranacionais, soberanía ou cosoberanías. Moitas grazas a todos e a todas por estar aquí e moitas grazas a Marea Pontevedra porque, por o seu convite, porque fixo posible un espazo de encontro como este. Teño que comezar a miña intervención facendo unha breve reflexión que é algo así como mea culpa co que a partir de se entenderá mellor o resto da miña intervención. É que a min o termo nación cada vez me resulta máis útil, por non decir que cada vez me gusta menos. Asumo o desafío que pode ter esta afirmación. E por que digo isto? Pois porque cada vez estou máis segura que os problemas que nos atinxen teñen moito menos que ver coas nacións, moito menos que ver cos territorios e moito máis que ver coas persoas. E que os problemas que de verdade nos ocupan é difícil resolvelos desde un nivel nacional e que a mirada ten que ser cada vez máis supranacional. Valga o exemplo ineludible da crise dos refugiados que temos hoxe en riba da mesa. Dito isto, as nacións cada vez me gustan menos, pero a resposta plurinacional cada vez me gusta máis. Por que? Porque entendo que a resposta plurinacional é a máis consecuente posible coa realidade que temos. Que España é plurinacional é un feito que hoxe non discute casi ninguén. E entendo que ofrecer unha resposta plurinacional debe ser consecuente con acadar un modelo territorial que sexa o máis congruente posible coa realidade persistente. E tamén co desexo das xentes de ser o que queiran ser. Entendo tamén a plurinacionalidade como unha forma de garantir que as políticas sexan o máis cercanas posibles á xente, porque é dende a cercanía donde é máis factible ter unha xestión eficaz e eficiente dos recursos. En cuarto lugar, penso que todo debate acerca da plurinacionalidade que temos hoxe en riba da mesa nos obliga a repensar o mesmo concepto da nación, por isto que decía desde o principio, que é un concepto que me parece cada vez máis estreito e menos útil. E igual a forma de que isto non sexa así e que poda ser máis útil é precisamente repensalo e deixar a un lado lecturas esencialistas que pesan xa, que algúns nos pesan xa demasiado, e ofrecer unha lectura da nación en clave máis democrática e de voluntariedade, no sentido de que as nacións serán útiles ou non na medida de que as xentes queiran que así o sexan. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Eu tamén te quero agradecer a Marea de Pontevedra que me convidara para estaros aquí e o agradecemento vai en doble sentido tanto a nivel personal como de parte dos compañeiros de Móvete que estamos facendo un traballo, a verdade, que con moito esforzo no interior da provincia de Pontevedra é difícil empezar ali a crear dinámicas de outro tipo de políticas e outra forma de facelas. Entonces, para nós o feito de estar hoxe aquí pois é un pouco de oxíxeno, non? De respirar aire da ría, aire da Marea. Entonces, pois moitas gracias. Eu considero que esta xornada é importante porque é un chanzo máis, sin dúbida, no proceso de transformación que se está a dar. Creo que debemos de aproveitar, como se está aproveitando, este tipo de encontros para avanzar nun diagnóstico social e político da realidade actual que, sin duda, será o que nos vai a permitir ir deseñando esta folla de ruta para a transformación social. Como di o nome desta mesa, camiñando dende a diversidade, considero que a diversidade non solamente é enriquecedora e positiva, sino que é a esencia deste proceso.
Todos somos necesarios para acumular las fuerzas que desde luego vamos a necesitar para ir a un proceso constituinte que será lo que nos permita avanzar cara a otro modelo de Estado, cara a un Estado plurinacional. Eu coido que desde una perspectiva galega avanzar cara a un Estado plurinacional é obrigado, y é obrigado básicamente por recuperar digamos que a dignidade que Galiza nunca tuvo. Galiza sempre foi unha colonia do Estado español, explotada, humillada, ultraxada. As políticas de Galicia nunca se tomaron pensando nos intereses dos sectores, da cultura, da lingua, das xentes de Galiza. Por lo tanto, é importante ter claro, máis que decir que necesitamos un novo modelo territorial, sino que eu creo que hai que explicar por que necesitamos un novo modelo territorial. Necesitamos un novo modelo territorial porque necesitamos gobernar tendo en conta, xestionando as diferencias dos diferentes territorios, as peculiaridades dos diferentes territorios. Temos un montón de exemplos que justifican, independientemente de un sentimento nacionalista ou non, a necesidade de ter os nosos propios representantes tanto no Estado español como no Estado, como en Bruselas, que é tamén de onde veñen moitas das políticas. Tendo en conta o que decía a compañeira, si é certo que un dos problemas que temos as galegas e os galegos xa vai máis alá de si Galiza é independiente, si temos representación ou non, son unhas políticas ultraliberais xa a nivel mundial, pero, sin embargo, eu creo que si, si conseguimos, somos quen de crear outro modelo territorial, desde logo, nos podremos, independientemente de que goberne uns ou gobernan outros, garantizar sempre un tipo de goberno que desde logo teña as prioridades e o eixe nos nosos sectores productivos, na nosa lingua, na nosa cultura. Bueno, non sei se agora me vou enrollar máis, se, igual mellor deixalo para despois, pero desde logo o que sí creo é que, aínda que este non, cambiar o modelo territorial non vai a solucionar todos os problemas que temos os galegos, desde logo que sí, eu creo que é básico para comenzar a traballar por a transformación social e por, de unha vez por todos, deixar de ser unha colonia do Estado. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Moitas gracias tamén a María de Pontevedra por terme convidado aquí. A ver, eu quería decir así como algunhas cousas que tiña aí como un guión así con palabras así un tanto provocadoras intencionadamente, non? Porque eu creo que hai que darlle algunhas voltas á cousa esta da nación. Temos que ver para que nos vale un pouco o que decía Luca antes. Eu creo que a nación ten que ser algo que nos sirva a xente e non a xente servirte a nación, é dicir, por lo menos a unha idea de nación. Entón, eu falaba aquí nun primeiro punto de que a nación e os estados son inventos. Son inventos no sentido de que son construccións humanas, é dicir, creo que temos que ter unha lectura completamente antiesencialista no sentido de que non hai esencias que nos traian aquí, da mesma maneira que Podemos, por exemplo, ou outras forzas comprenderon que non hai algo que sexa en esencia unha clase social, pero as clases sociais existen, pois da mesma maneira que non hai unha esencia nacional, as nacións tamén existen como construccións humanas, digamos como elementos que son capaces de conformar o que voluntariamente queremos que sexan. Entón eu creo que eso sería un punto interesante de partida, porque isto nos contrapón a esencia, a vontade, que era de alguna maneira o que antes se comentaba, e entón cando introducimos a cuestión da vontade, introducimos a idea da nación como construcción democrática, que a mí é unha cuestión que me parece como o máis importante. Eu falaba de nación de cidadáns e cidadás, porque tamén temos que entender neste mesmo sentido que decía antes, non comprender a nación como algo que nos sucede, algo que eu son de, sino que, como que eu fago, eu construo, e eu, eso é o que a min me interesa dese proxecto. Non sei se me explico, non é algo o que a min me caracteriza, que obviamente me caracteriza, sino que eu tamén fago eso que quero ser para o futuro.
Entón, eso me parece, digamos, a idea da identidade de proxecto me parece que é como unha cuestión moi central en isto. Porque tamén creo, e eu recollendo un fío que soltaba Luca, que eu creo que en este tipo de espacios a nación é como algo molesto, é como algo que está aí, pero entendemos, parece como si desunise máis do que une o grupo. Bueno, eu vou soster aquí que un proxecto de Galicia como nación une máis e é básico para poder ser hexemónicos. É decir, si nós non somos capaces de articular un proxecto de Galicia onde nós todos nos identificamos, digamos, onde nos identifiquemos colectivamente como proxecto político autónomo, creo que non estamos en disposición, por exemplo, de ganar as eleccións galegas. Ningún proxecto, e por exemplo, o Partido Socialista lle pasou eso, cando non tuvo proxecto nacional, non era capaz de competir electoralmente. Eu creo que a nós nos pasa exactamente o mismo. Si non temos un proxecto galego, non seremos capaces de competir electoralmente e non seremos capaces de unir o conxunto da población galega en ese proxecto. Que sucede? Como recollendo outra das cousas que decía Luca, que se cadra o problema é a palabra nación. En moitos casos a palabra nación é un elemento que a moita xente lle resulta como refractario, non sei se me explico, é algo como identifica con unha tradición nacionalista específica que considera, por decirlo de forma rápida, antipática, no sentido de, digamos, no nasty party, non? O sea, é unha idea antipática. Creo que eso pesa sobre o conxunto da población galega. Entón, igual temos, falaba aí un pouco tamén de forma provocadora, igual nos fai falta unha nación do país, o sea, no sentido de que fai falta unha concepción de Galicia como suxeito político, pero ao mesmo tempo se cadra esa palabra pode ser a que bloquee a maneira de, digamos, de construir eso que queremos. Eu estou un pouco paradóxico, pero creo que sería interesante. Eu, sobre outra das cuestións que me gustaría comentar, non sei que tempo vou, outra das cousas que non sei que tempo levo, bueno, outra das cousas que... Vale, bueno, outra das cousas que me gustaría comentar é sobre a cuestión esta do dereito a decidir, que é algo que tamén, digamos, que recolle todo este tipo de propostas. Bueno, eu falaba aí tamén de forma provocadora de que eu estou a favor do dependentismo. Que quere decir o dependentismo? Pois que creo que a relación de Galicia con España ou de Cataluña con España, creo que a relación é de depende. É dicir, a idea é... A ver, a idea é a seguinte, é... Eu son dunha tradición que o que quero é unir. Eu quero unirme a todo o mundo. Quero unirme a outros españoles, a outros portugueses, a outros europeos, unirme ao mundo. A miña vontade é de unirme a todo o mundo. Agora, eu tamén creo que hai adhesións que son de dominación, hai vínculos que son de dominación. E entón creo que esos vínculos hai que rompelos. Temos que establecer os lazos que nos unen e entón por eso me parece que a cuestión do dereito a decidir introduce centralmente a cuestión de que a salida é aberta. É dicir, pode ser para un lado ou pode ser para outro. O dereito a decidir é sustancialmente eso. A miña idea é que temos que promover todos aqueles lazos que nos unen. Entón, en ese sentido, e sí que creo que hai unha cousa importante para isto que estamos falando aquí, eu sí que teño constatada unha cousa que creo que é moi obvia, é dicir, e que para a xente que considera a tradición do nacionalismo vai entender rapidamente. Non cabe unha concepción hexemónica en Galicia que sexa anti-española. É dicir, se nos establecemos unha proposta porque e dentro de Galicia a identidade é complexa. Cando falamos de articular un Estado complexo, cando falamos da complexidade do Estado, do plurinacional, non quere decir que teñamos que articular varias nacións e entón esas varias nacións monolíticas poñelas conxuntamente a funcionar. Non. Quere decir que a complexidade é interna, a complexidade é
pluralidade interna, que hai moita xente en Galicia que ten un vínculo nacional con España e outra xente que ten un vínculo nacional con Galicia. E o grosso da xente, a inmensa maior parte da xente, se considera española e galega e non introduce conflicto, digamos, político en ese sentido. Entón, nese punto, o que temos que ser é capaces de articular esa complexidade que temos na realidade, trasladala ao conxunto do Estado. Por eso me parece que temos que ter unha idea, unha solución de Estado complexo onde comprendamos esta cuestión. E iso non quita, que eu creo que iso sí que é unha aspiración da maioría social galega, a que se comprenda Galicia como un suxeito político que opere como tal suxeito político. Chamémoslle como lle chamemos, pero creo que iso sería así bastante importante. Bueno, e xa remato, porque ahora sí que me parece que isto que decía, de que creo que si non temos un proxecto que sexa esperanzador para o conxunto da sociedade galega, non vamos ser capaces de ser hexemónicos. E iso hai que construílo, porque sí que me parece, eu creo que hai que romper coa lógica de comprender como tradicionalmente o nacionalismo tiña como dúas, digamos, dúas grandes pexas. Unha, a idea de que o nacionalismo é unha cousa de devanceiros, xente que ven da lade, non se sabe, moi venerables todos, pero que dá igual, o sea, que non te interesan nada, xente que ven ali que é moi importantísima. Segundo, é algo, un ideario como fanatizado, como algo que autorreferencial. Temos que ver que isto, que a idea, esta idea, digamos, de construcción ten que ser algo como unha autocreación colectiva, e iso sí que me parece que ten unha potencia enormísima. Creo que iso é algo que é moi importante, en especial para un sitio como Galicia, onde a autoestima é un tanto baixa, e creo que ese elemento, digamos, de afirmación da dignidade e afirmación de que somos quen podemos. O sea, creo que ese somos quen sí que creo que é como moi relevante. Moitas gracias. Ben, boa tarde. Tamén dar as grazas a María de Pontevedra por convidarme. E ben, por non repetir moito do que se está dicindo, vou comezar, bom, estive esta semana reflexionando bastante sobre esta temática, que é unha cuestión que me parecía suficientemente complexa, e como enfocar este tema desde a miña perspectiva de non politólogo ou non teórico neste campo, mas desde a perspectiva de militante ou de activista. Eu proveño do nacionalismo, a miña militancia xuvenil iniciouse aí. Durante moito tempo, bueno, pues, fun un nacionalista galego, se pode entender así, non? Así, non, un nacionalista galego, dixen galego. Entón, desde esa perspectiva, como pensar, non vou falar un pouco como pensar o tema da nación e da plurinacionalidade e tal. Simplemente, foi un pouco ao fío, por culpa de Tone, que dixo o de gallego, como sentíamos nos, ou como sentíamos a cuestión nacional, non? Creo que que estamos falando dun proxecto, de proxectos de construcción nacional, no caso das nacións sin Estado, do Estado español, máis que tamén existía outro proxecto nacional, que era un proxecto nacional estatal, e que tiña unha determinada forma e que estivo liderado por determinados sectores sociais no proceso de transición, etc., dos anos 70, e que se foi modificando. Quero dizer, e disculpademe se me embarullo un pouco, teño aquí as ideas un pouco confusas, estábamos na confrontación entre dous proxectos nacionais. Un proxecto nacional que nos parecía hostil, e a construción dun outro proxecto nacional que criaba unha realidade distinta pola que cabería loitar en Galicia, etc. Eu penso que o nacionalismo era, nese sentido, era un proxecto de construción enfrentado a outro proxecto nacional, que
proviña dunha dictadura, bueno, coa súa historia, etc. etc. Mais que o nacionalismo galego non só era iso. O nacionalismo galego tamén era unha forma de determinados movimentos globais de como se articulaba nun territorio concreto. Ben, nesa tradición militante a mí hai un momento no que se me extinden as dúas partes, quer dizer, eu como militante nacionalista hai un momento no que non coincide. Eu entro no nacionalismo pois, bueno, na época da insumisión, na época do antimilitarismo, na época do ecologismo, e porque o nacionalismo naquela altura era un proxecto alternativo a un modelo de Estado, a un modelo bipartidista, a unha serie de cousas, a unha monarquía, etc. etc. Non? É certo que había unha historia do nacionalismo detrás, mas a miña xeración, que entramos un pouco no momento dos anos 90, non nos impulsaba exclusivamente iso, impulsábanos tamén un movimento de ruptura que conectaba con outras realidades que había no mundo. Por lo tanto, era un proxecto non consensual, no que nos termos que se fala xe moito de cultura de transición, consenso da transición, pois o nacionalismo galego realmente non era ese proxecto, era outro proxecto alternativo. Creo que houve varios procesos que levaron a que, casualmente, cando máis poder conseguiu o nacionalismo, foi xusto no momento no que comezaba a haber maior desafección coa política en grandes sectores sociais. E nese transcurso meu militante hai unha fractura que se empeza a dar no momento en que esa desconexión entre esa política, esa bella toupa que fura, digamos, ese proceso, ese movimento que atravesa todo o continente e o papel institucional que estaba tomando o nacionalismo galego. O nacionalismo galego entra nun período de normalización, entra nese reparto consensual que marcaba a transición, a famosa transición española desa época, que é o reparto do centro-periferia, máis entendido dunha maneira, reparto competencial. E o nacionalismo galego que se quere homologar a esas outras forzas catalanas ou vascas, e queren entrar nese reparto do pastel, que é un pastel que é un xeito de construcción do Estado español, do proxecto nacional español, que nace na época da transición, que construiu o Partido Socialista, etc. etc. E un proxecto de nación española que tampouco é exactamente o da mantilla e a pandereta, senón que é o de Ana Belén e Víctor Manuel, e o da televisión española e o de moitas outras cousas. Ese nacionalismo que conectaba co ecologismo, conectaba coa insumisión, conectaba con tal, mas tamén ao mesmo tempo estaba conformado con unha única forza política que era un todo, quería ser homologable ao mesmo tempo a Convergencia e Unión, mas sociolóxicamente era homologable ao mellor as forzas rupturistas, e non estou querendo decir que non existise nada máis a la fora do nacionalismo, mas houve unha época na que realmente eso funcionaba así. Comeza a extindirse na miña vida militante e un momento que eu considero que é bastante clave. Hai determinadas ondas, como por exemplo foi o movimento antiglobalización, no que xa nós, como militantes do nacionalismo galego, xa habíamos con absoluto recelo. Todo ese proceso foi afastando, entendo eu, o proxecto nacional galego, tal como se entendía, deixou de ser un proxecto local dun movimento global aquí. E entón, chegado a ese punto, o 15M e a posición que mantivo o nacionalismo galego a respecto do movimento 15M, que eu creo que foi tamén outro dos focos desa bella toupeira que estaba recorrendo Europa, e o produto desa desafección cara a política e tal, no peor momento, no momento xusto no que o nacionalismo alcanzara poder, curiosamente, poder institucional, reparto institucional, produciu unha escisión completa na que moitas das persoas que nos podíamos identificar con ese movimento pois deixamos de sentirnos identificados, porque precisamente se convertiu nun proxecto nacional enfrentado a outro proxecto nacional, mas que non ofrecía un proxecto distinto a iso. Mantiña unha idea de proxecto nacional español
que xa non era tan real, porque eu podía me estar enfrentando as touradas, a mantilla, a pandereta, non sei que, mas esa España xa non existía. E despois pasou outra cousa, a desafección, a crise do modelo constitucional, o modelo da transición española. Esa crise fai que apareza ou emerxa unha idea que pode parecer polémica vindo desde unha persoa que foi nacionalista, pero unha idea, non sei se das dúas Españas, mas si outra posibilidade de construir un proxecto alternativo de, non sei se de nación ou do que sexa, ou plurinacional, ou como sexa, que non era o das clases hexemónicas, ou por menos o dos procesos hexemónicos até o momento. Entón, a disyuntiva na que se topa agora o proxecto nacional galego, desde o meu punto de vista, é como articulamos. É necesario articular realmente ese proxecto nacional, confrontado a outro proxecto nacional, ou temos que construir un proxecto común para todos e todas, no que definamos unhas particularidades. Bueno, de que xeito temos que organizar esa é unha pregunta que me fago, creo que me estou enrollando moitísimo, creo que con ideas bastante confusas. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Eu, escoitando a Roy, sí que dicir, ao final veño do mesmo ciclo político, da mesma xeración política, pero en espacios diferentes, pero máis alá diso sí que é certo que me sinto recoñecido tamén na análise, como outras que se dixeramos aquí. Pero bueno, nada, gracias a María de Pontevedra polo convite. Intentarei entón ir agora como moi moi rápido para abrir despois o espacio o diálogo. Bueno, dicía Joan Fuster, aquello de que la nuestra patria es nuestra lengua, ¿no? La nuestra patria es nuestra lengua. Y yo, estando aquí tan cómodo en este espacio cheo de humidade, empezó a pensar que a patria os galegos é humidade, ¿no? Y que nos sentimos muy cómodos y muy cómodas en este tipo de espacios. Dito isto, eu fai agora tres semanas o así, estive en Madrid, un debate tamén sobre a cuestión plurinacional, ¿no? E é certo que para alguén que ven da miña tradición política, bueno, era un pouco raro. Para mí era un pouco raro, pero sobre todo, pois, por exemplo, no Twitter empecé a recibir, non, un acoso e un insulto sistemático por parte de moita xente que viña do espacio nacionalista, e ademais, claro, preguntaban se iba a haber streaming, non? Estaban moi interesados en ver que se decía ali en Madrid sobre a cuestión nacional galega e sobre a cuestión plurinacional, non? E a verdade é que foi unha palestra, pois, ben cómoda, ben agradable. Foi en Vallecas, un sitio que sempre se ten caracterizado por entender con moita sensibilidade moi ben todo o que ten que ver coas demandas populares dos diferentes povos do Estado español, e debo dicir que me sentí moi moi cómodo. Bueno, dito isto, Roy comentaba unha cuestión que eu quero fiar, porque o que se fala xa aquí das plazas das institucións, non? E eu creo que, bueno, e aí el xao dixo, e é evidente, hai que poñer en riba da mesa, bueno, hai que felicitarse de estarse aquí. É como moi sorprendente que moita xente que levábamos tempo nas rúas falando e teorizando tamén sobre a posibilidad de un asalto institucional, estemos uns poucos anos despois aquí falando algúns, incluso con cargos públicos. Pero, dito isto, sí que hai que poñer de relieve que, bueno, que o que foi o 15M, non da mesma forma en todas as cidades do país, pero sí, digamos, de forma mayoritaria, non foi comprendido non só polo nacionalismo do país, sino en moitos casos polos movimentos sociais existentes no país, non? E así como noutros sitios, o 15M sí que foi un vector máis desa toupeira, dese ciclo de movilización, pois aquí non foi entendido esa forma, e eu creo que hai que ser autocríticos, por menos nos que, bueno, tanto a xente que participaba de organización, si non subo ler o momento político, e aí claramente está o nacionalismo organizado no BNG, que hai que dicirlo, non o soubo ler, pero tamén moita xente que estábamos nos movimentos sociais. Dende onde falo eu cando falo da cuestión nacional ou de nación? Pois, bueno, dúas
dúas citas nas que me sinto cómodo. Por unha parte, supoño que coñecedes o que despois foi un tipo coñecido durante un pico de tempo, Antoni Baños, o que foi o candidato das CUP, que decía aquelo de que él se sinte español igual que un noruego se sinte escandinavo, no sentido de que se sinte cómodo nese espacio cultural e nese espacio social común que evidentemente compartimos. E por outra parte, outra cita que eu lle lín a Goiti Solo, lembrando a Jean Genet, que dicía aquilo de que, falando dos palestinos e dos Fedayín, ¿no? Jean Genet, que pasou ali un tempo nos campos de refugiados, en Sabra, en Xatila, en todos estes sitios, e dicía aquilo de que a nación vale para conseguir emancipación, unha vez que consigues emancipación, podes, dicía provocadoramente, tirada a cisterna e tirar da cisterna porque xa non vale para nada. Eu me sinto un pouco así cando falo da cuestión nacional e de patria e de todos estes elementos que todos creo que os vivimos dunha forma como un pouco ambivalente. Evidentemente son uns espacios que nos permiten construir espacios comuns e nos permiten construir movilización e nos permiten construir suxeitos comuns para loitar, pero ás veces tamén é certo que hoxendía pois nos plantexan problemas. Intentei ser disciplinado, había tres preguntas que se nos mandaban, ¿no? Un pouco para tentar responder inicialmente. A primeira era sobre nación, soberanía, etcétera, etcétera. Creo que é ben curioso falar diso. Estamos nunha nación sin Estado, nun Estado sin soberanía e nun artefacto institucional europeo que nin sequera ten gobernanza, ¿no? Que eran as tres preguntas que puñamos, ¿no? Gobernanza, soberanía e nación, ¿no? E dito isto, coincido un pouco co que se estaba dicindo. Eu creo que nos atopamos nos últimos anos, e de aí todo este ciclo que estamos creando, pues, dende a aparición de Podemos no Estado Español, a aparición das mareas no noso país, etcétera, etcétera, nos atopamos, por unha parte, cun proxecto nacional español que evidentemente non só non nos seducía, sino que non tiña un proxecto para este país Galiza, e en segundo lugar nos atopamos con un nacionalismo galego que tampouco tiña un proxecto claro e definido para o país, e que tampouco tiña, que non ten, vais ao meu punto de vista, máis alada que a causa do Estatuto de Nación, un proxecto de relación co resto do Estado, ¿no? E eu creo que un pouco o que dicía tamén tanto Roy como dixo Luca, se foi dicindo aquí en diferentes intervencións, o desafío histórico que temos e que vamos a ter que darle resposta nos próximos meses é ser capaces de poñer en riba mesa un proxecto de país contemporáneo e de futuro para as demandas democráticas que ten este povo e esta nación, ou como le queramos chamar. A outra pregunta rapidamente era o asunto da plurinacionalidade, ¿no? Se o proxecto plurinacional que se está poñendo en riba a mesa ten sentido. Eu creo que desgraciadamente o palabra plurinacional non tampouco é especialmente seductor, nin é especialmente algo como que nos faga que non sirve como un elemento cohesionador moi forte, pero sin dúbida esa proposta que se está poñendo en riba a mesa responde inicialmente, e temos que continuar respondendo, os interrogantes que todos e temos en riba a mesa cando falamos da cuestión dunha construción nacional dos povos ibéricos ou dos povos do Estado Español, ¿no? Porque por unha parte pon o elemento central de movilización dos últimos anos, que é poñer a democracia no centro, o dereito a decidir, a posibilidad de decidir cada un dos povos o que quere ser, e por outra parte reequilibra todo o que ten que ver coas demandas sociais ofrece unha proposta de reequilibrar a nivel de servicios, a nivel de proposta social, de políticas públicas, etcétera, etcétera, todo que son as demandas mayoritarias de cambio da cidadanía. E finalmente, e xa paso ao debate, se preguntaba sobre proceso constituinte ou procesos constituintes, como debían de ser. Eu sempre me lembro daquela frase do francés este de Condorcet, que decía que lo de a cada xeración a súa constitución, ¿no? Eu sí que teño claro que necesitamos un pacto común novo. É certo que xa o tiña desde fora das institucións, pero estando encapsulado como estou nos últimos tempos nas instituciones, ainda teño máis dúbida
dúbidas sobre cal é a correlación de forzas na posible o que está pasando nese proceso constituinte encuberto que se está dando agora mesmo, ¿no? Eu creo que sí, que é evidente que se trata de que continuemos construindo procesos constituintes, pero bueno, hai que ter cuidado colectivamente e nese, digamos, proceso que pensemos para os próximos meses tamén, ¿no? Que ten que ver con as eleccións autonómicas, creo que hai que medir as palabras hasta, bueno, no, que ten que ver con que correlación de forzas podemos ter nesa hipotética construcción dun proceso constituinte dentro dun proceso constituinte más amplio en el Estado español, no en nuestro país. Y nada, por ahora me quedo por aquí. Bien, gracias. Anticipasteis todas las preguntas que teníamos a posteriori y las contestasteis todas. Estupendo. Bien, incorporamos entonces que quizá pechaste además con tema de plurinacionalidad, que era un poco la segunda cuestión que íbamos a plantear, que quizá respostaches precisamente por eso, ¿no? Si realmente esa puede ser una propuesta, si es aceptable y cómo podemos concretarla, ¿no? Entonces pasamos a una segunda ronda. Bueno, que eu coidaba que tamén respostara esta cuestión na miña intervención. Entendo que a plurinacionalidade sí que é unha resposta porque promove, no fondo, trátase de buscar un novo encaixe territorial. Xa dixen, a plurinacionalidade é unha realidade per se, independente das etiquetas políticas que lle queiramos poñer. Sen embargo, a Constitución semella que se queda corta cando non fai este recoñecemento explícito. De aí o conflicto, os conflictos que temos en riba da mesa con Cataluña, sobradamente coñecidos, e penso que esta proposta de recoñecemento plurinacional é un encaixe que poda satisfacer a todos, é a mellor forma de desbloquear un debate que se mellora anquilosado entre dúas posturas difíciles de facer converxer. Bueno, como dixen antes tamén, si coido que neste momento cambiar o modelo territorial e apostar por un Estado plurinacional é positivo para os intereses de Galicia. De todas formas, creo que evidentemente este asunto se debe de tratar pensando na necesidade de crear un proceso constituinte para leválo a cabo, e nese sentido creo que hai que tratalo con outros englobado e en conxunto con outros temas que son importantes, que tamén xa adiantou algo por aquí. Eu creo que hai que ter un acordo acerca da profundización democrática e dentro desta necesidade de radicalidade democrática é onde temos que garantir o dereito a decidir dos povos e a instalación da República. Creo que tamén hai que asentar un gran acordo para as bases para a construción do benestar colectivo e aí blindar dereitos e liberdades, a loita contra a corrupción. Como decía antes, a mí me parece moi positivo avanzar cara a un proxecto de Galicia, porque temos que determinar a maneira en que os intereses, as políticas, a cultura de Galicia estén legislados e definidos pensando nas nosas peculiaridades. Non podemos crear unha política pesqueira como se está diseñando políticas pesqueiras pensando no Mediterráneo en vez de pensar nas peculiaridades que ten Galicia, porque evidentemente eso non dá resultado, igual que non se pode definir o prezo do leite tendo en conta o latifundio, como por exemplo o modelo de ganaderías que hai en Andalucía, cando en Galicia imos polo camiño contrario. É dicir, hai unha serie de políticas, a política agraria comunitaria está pensada para un tipo de territorio moi diferente de Galicia. Por eso eu digo que nese Estado plurinacional Galicia ten que ter unha voz propia para poder negociar que tipo de modelos necesita. E isto non o quero plantexar como un rollo competitivo entre os diferentes territorios, todo o contrario, é un rollo cooperativo de que cada un ten que marcar as súas peculiaridades e adaptalas ao seu propio territorio.
Evidentemente, para conseguir esto, que se apuntaba antes, lo decía Tone, para conseguir avanzar neste proxecto, isto ten que ir da man pues da cidadanía, é dicir, non vale pues que unha serie de partidos ou de mareas ou de representantes nos poñamos a diseñar un proceso que logo non conta co apoio da maioría social. Por iso eu creo que compre moito facer pues moita pedagogía, moita comunicación para que a xente entenda a necesidade dese novo modelo. E, bueno, e logo tamén creo que hai dous ámbitos neste sentido nos que traballar: o ámbito galego, en creando esa acumulación de forzas que poida apoyar este proceso constituinte para un Estado plurinacional, entre outras cousas, e tamén no modelo estatal, no ámbito estatal, pues coas relacións co conxunto de Estado, tanto con outras nacións subalternas como con outras forzas políticas emancipadoras, que eu coido que todos está, o sea, independentemente da diversidade de cada un e das peculiaridades de cada un, todos temos algo en común, e é pues conseguir unha sociedade máis xusta. Nacionalidades, eu creo que isto, vou dicir unha cosa así que é un pouco extraña, pero eu son dos que creo que Galicia cumple unha función para repensar o conxunto do Estado extraordinariamente útil ás forzas progresistas e emancipadoras, porque tradicionalmente a cuestión do nacionalismo se comprendía como unha especie de egoísmo colectivo de comunidades, non? E especialmente de comunidades ricas. Bueno, eu creo que a lógica que introduce unha, digamos, Galicia nesa comprensión plurinacional do Estado vale para comprender que unha cousa é o que ten que ver co beneficio particular da túa comunidade e outra cousa é como se comprenden as institucións como espacios integradores que permiten a toda esa pluralidade. Eu non son nada partidario da idea da diversidade, porque diversidade introduce outra historia no asunto. Eu creo que isto é unha cousa plural, con suxeitos diferenciados que se articulan, e eses suxeitos son complexos en si mesmo, pero son suxeitos. Non sei se me explico, non é que haxa unha diversidade porque tú eres un poquito distinta, sino, entón eu creo que eso por unha parte. Segunda cousa, o fío do que decías ti, eu creo que cando decía de que Galicia ten que ser un proxecto digamos que nos permita ir máis alá e trascender esta historia, creo que hai unha palabra que sempre se utilizou moito para outro ámbito e que creo que é moi específica para a maneira de comprender Galicia, que é a idea da transversalidade. É dicir, eu creo que unha, digamos, esta historia do, por decirlo así, que é unha palabra que non gusta, pero o do galeguismo transversal, esa historia ca que todos nos identificamos de forma difusa, sea con cos anuncios do Gadis ou con R ou con non sei cuánto, eses elementos que de algún xeito atravesan un elemento que é unha especie de cemento social ao que todos nos vinculamos, creo que eso é completamente necesario para ter ese proxecto que nos permita ser emancipadores e ao mesmo tempo que se vexa que estamos aportando o colectivo. Entón, eso sí que creo que nos valería, o sea, nos valería para digamos, para sacar esto, digamos, para arrancar esta historia de vernos solamente como algo marginal, como algo que queda, digamos, que queda no, y vernos como un elemento que desde aquí también pode haber un ámbito, digamos, de que aquí tamén se crea historia, non sei se me explico, o sea, que non somos nin algo a máxim, nin algo periférico, nin algo tal, sino que aquí tamén, isto tamén é o centro do mundo. Por certo, algo que sería bastante relevante para este ámbito, que non sei se toca falarlo aquí, pero é moi curioso que en Galicia se conformaran os elementos máis as mareas, que son os elementos máis integradores das confluencias que houve en todo o Estado, e é moi curioso que os resultados de En Marea coa pirámide poblacional que temos aquí,
O sea, con a maior parte da xe, co 20 tantos por cento da poboación por riba dos 60 e pico anos, e que tuveramos os resultados que tuvemos. Quer dizer, que aquí está pasando algo que vai moito máis alá e que hai que mirar a outros sitios, por suposto, pero tamén temos que estar dándonos conta de que hai sitios que están mirando para aquí, e eu creo que iso tamén ten que ver con que hai unha cultura de convivencia, pero tamén porque temos elementos que nos permiten vincularnos, e entón creo que deberíamos, isto que decía antes, si se acabo, que esta historia de entender a nación como algo molesto, como algo que de algún xeito estorba porque non sabemos que facer con ela, é algo que parece que separa máis do que nos une, creo que debemos invertir eso. Eu creo que esta proposta integradora de país é moito máis, é un elemento central para poder ser hegemónico. Coincido, entón, simplemente eu diría eso, precisamos, estáse construindo realmente un proxecto político e precisamos unha estrategia para un pobo. E o mellor, de onde viñamos algunhas das persoas que agora podemos estar máis ou menos participando nisto, era participamos un proxecto político que quería construir un pobo para ese proxecto, non? E eu penso que temos que empezar a entender pues que temos un pobo atravesado por múltiples conflitos e por múltiples contradicións, coas súas problemáticas concretas e aquelas problemáticas que nos diferencian polo territorio no que vivimos de outras partes. Precisamos soberanía en ese sentido, mas tamén temos un pobo atravesado por distintos conflictos, ¿no? Desde identidade sexual, raciais, lingüísticos, etc., etc., ¿no? Bueno, como xa o fastidio todo ao principio sin darme conta, pois agora xa vou ir ainda máis breve. Pero nada, fiando un pouco o que se comentaba, tres cousiñas moi rápidas. Estive un poquinho antes na palestra anterior, na que se falaba das ferramentas políticas, non estive en todo o tempo. Pero bueno, sí, sei que es que falaba das, digamos, das controversias e contradiccións que nas ferramentas que estamos construindo e novedamente pois en En Marea pois afloran, non? Bueno, poñer algo como un elemento positivo e do que estamos falando ademais tamén, eu creo que bueno, que é evidente, xa o nomeou antes Xaime, non é baladí os resultados das mareas municipalistas neste país, quer dizer, non é comparable a nada do que acontece en ninguna outra parte do Estado, a non ser as dúas grandes metrópolis, probablemente Madrid e Barcelona. E por que digo isto? Porque eu creo que, máis alá de que estou dicindo que hai que construir un proxecto político, que dai unha serie de respostas que aínda non conseguimos dar, eu creo que no que ten que ver coa identidade política que precisa unha parte importante deste país, sí que soubemos construir xa esa identidade. Outra cousa é despois ver como se declina en organización política, bueno, moitas cousas que temos que resolver, ¿no? Pero creo que a tecla de identidade, desa identidade transversal que fai sentir cómodo e cómoda a moita xente que ten, digamos, que diferentes perspectivas sobre a súa forma de ser galego ou a súa forma de ser galego, galega e español e española, pois eu creo que estamos tocando esa tecla dunha boa forma. Evidentemente hai que continuar por aí. Continuando coa provocación tamén que contaban por aquí, sabedes, bueno, a publicación de Elena Miguélez que fala un pouco contrapón un pouco todo que é esa idea da Galicia sentimental, non? E un pouco continuando o fío do que se comentaba aquí e do que se comentaba na mesa de pola mañá, non? No que falamos agora sempre de feminizar a política, etc. provocadoramente me pregunto ata que punto pode ser Galicia un elemento feminizador de España nun sentido positivo, non? Nese proxecto que hai que construir colectivamente entre
entre todos e todas. E finalmente, bueno, eu xa respondín, eu creo que sí, que sin dúbida o camiño vai no sentido de esa construcción dese espacio plurinacional. Xa digo que a palabra non é seductora, probablemente teñamos que inventar outra palabra que nos faga sentir máis cómodos e máis cómodas, non sei con que referentes culturais, si o ibérico ou o que, pero como proxecto político evidentemente que ponga a democracia no centro e como dicen que reequilibria as correlacións e as, digamos que as todo o que teme que ver coas demandas sociais maioritarias, eu creo que é o proxecto político que hai que tratar de continuar construindo. Si vos parece, pasamos a palabra ao público tamén para que participe, porque creo que temos o tempo bastante xustiño. Vale, pois arrejaremos unha ronda, se queredes. Barcelona y Cortes en Zaragoza, y había que pactar, século XIII, pactar, cosa a la que no somos capaces en el século XXI, pero ese es otro tema de debate, ¿no? Pero bueno, fuera de eso, ¿no? Nosotros como país somos una confluencia de povos, ¿no? Eso es una cosa que los nacionalistas españoles, digamos conservadores, non entenden, non? Dicen que España é, bueno, sin dar unha reminiscencia a certa ideoloxía, pois unha grande e libre, non? Pero sin querer entrar aí, non? Que España é unha unidade e que é inquebrantable. Pois eu creo que o da plurinacionalidade, e creo que vai alguna xente máis que estamos aquí, que a plurinacionalidade pode ser unha solución a moitos dos problemas que temos, por exemplo, que está Asturias condenada ao ostracismo, Galicia condenada ao ostracismo desde moito antes de Cataluña e de Euskadi, porque Galicia leva condenada ao ostracismo desde o século VII-VIII, que se perdeu o reino de Galicia e se integrou en León, desde aí é desde que levamos condenado ao ostracismo. Como decía a compañera, somos unha colonia de España que estamos olvidados e, bueno, todo o demais, non? Pero a plurinacionalidade non o di historia, é a solución que temos que adotar. Unha España plurinacional, e xa se intentou en 1873, xa intentou Francisco P. Margal como presidente da Primeira República, xa intentou un proxecto de Constitución Federal e non o conseguiron levar adiante porque só gobernou 37 días este presidente. O sea, non o quería ninguén. Por que? Porque planteaba unha forma de Estado completamente distinta que non se vira nunca. O problema de Cataluña, igual, o mesmo problema o houbo en 1906, cando se promulgou a Lei de Subvencións polo goberno Antonio Maura, cando se queimou a revista Cucut en Cataluña, que querían, o único que querían era facer unha mancomunidade e unha autonomía dentro de España. E cando chegou Canalejas e aprobou a Lei de Mancomunidades, foron os primeiros en facer unha mancomunidade e logo foron os primeiros en pedir autonomía, e isto o entendeu Manuel Azaña e Alcalá Zamora
cando se elevou o Estatuto da Autonomía de Cataluña e se aprobou o Estatuto da Autonomía de Cataluña, e vos estou falando do ano 1932. Así que non sei como agora determinados personaxes políticos das tres formacións, tanto o Partido Socialista, o Partido Popular e Ciudadanos, que dicen no, con Podemos no, porque queren romper España, porque non sei que, porque tal. Pois resulta que Podemos foi a única formación que logrou entender que tiña que haber unhas confluencias autonómicas, e por eso gañamos as eleccións en Euskadi e en Cataluña, e por eso fomos segundos en Valencia e en Galicia e en algúns 4 comunidades máis en Madrid e en algunha outra máis. Graciñas, porque pero... logramos entender determinadas que cousas, non? Perdona, non che queria contar, porque temos a tempo muy bien. Seches, bueno, aparte de dos datos históricos que compartiches, co cal, bueno, nada máis. A ver, eu o que, bueno, que digo, tres detallitos. Primeiro, a primeira unidade política que houbo na Península Ibérica foi o Reino Suevo, aquí, antes de nada, de ninguna, quero decir, o centro, no século XIII, por eso está Santiago onde está, no século XIII, isto era parte do centro da cristiandade. Do centro da cristiandade. Cuidado, que a veces pensamos, nos pensamos a nós mesmos en clave periférica. Nos pensamos a nós mesmos como si fóramos algo que bueno, sempre estamos allá en el campo. No. Isto foi, en algún momento, foi parte do centro do mundo, e creo que non debemos xogar con esa identidade negativa sobre nós mesmos de vernos como algo que somos irrelevantes. E agora tamén sí que hai unha cousa que do que tú decías que a mí me parece importante, que é a idea do pacto, a idea, digamos, esencial a lógica federal, que ten que haber unha lógica de pactar, no sé, e os pactos teñen que ser entre comunidades. Tamén pode ser entre personas, como a lógica do federalismo, digamos, de abaixo arriba, pero tamén entre comunidades. E eu creo que esa lógica do pacto é central. E hai unha idea no federalismo que sempre deixamos de lado: o federalismo sempre ten que ser necesariamente autogoberno e goberno compartido. Sempre se nos esquece o goberno compartido, porque en xeral o Estado español nunca foi un espacio cómodo que acomodara esas diferencias que de algún xeito podían construir ese espacio integrador. Eu creo que o reto que temos hoxe é ser capaces de facer algo composto con esas unidades de algún xeito autónomas, e ao mesmo tempo construir ese espacio en común que non sexa, que non nos expulse, sino que nos integre. Eu creo que ese é o reto. Estou de acordo. Penso, de todos os xeitos, que non estamos todos, quer dizer, non todas as realidades nacionais do Estado español estamos nas mesmas condicións, porque non todos os proxectos que acompañaron, non, foron os mesmos, ou polo que sexa, polo que fose, digamos, non acabaron igual. Eu creo que, quer dizer, nós non temos un... Non sei se podríamos falar de... Quer dizer, nós non somos Cataluña, nin estamos, nin chegamos a esta situación con un proceso como que ten agora Cataluña. E o que creo é que, por non brincarme moito, porque non son capaz, sinceramente, de ver que futuro sería axeitado, para o que xito sería estratégicamente axeitado para articular o Estado español, sí que creo que deberíamos camiñar, como mínimo, neste período que estamos agora, cara a fórmulas de articulación da pluralidade do Estado español, que non reaccionarias, é dicir, non que non nos devolvan máis para atrás, sino que nos permitan avanzar, non? E que, en todo caso,
nesa dialéctica de proxectos e vendo o proxecto que se construe, se é integrado realmente, ver se convence a outros proxectos nacionais, no caso de que non, bueno, que no que se vaya construindo neste país se este cómodo, tal, en todo caso, que non se pechen esas posibilidades, eu creo que sería obxectivo nesta etapa histórica, que non volver para atrás, non? Que en todo caso, se é algo que abra, que manteña aberta esta xanela de oportunidade. Sí, primeiro sobre o relato histórico do fío Rojigualdo que atravesa non só por España, sino por Aragón, por Cataluña, etcétera, etcétera. Tanto é así, falabas de Maura, e Maura tenga agora mesmo no Parlamento dous descendientes, un que está en Ciudadanos e outro que está en Podemos. Non sei se que ata tal punto chega o fío Rojigualdo da historia. E nada, dito isto, sí, eu concordo e eu creo que o que hai que poñer de relieve neste país, eu creo que temos moi claro, pero sobre todo, digamos que no diálogo co resto do Estado, e nese sentido, eu creo que, bueno, hai que felicitarse de que aparecera Podemos, porque é a primeira, baixo un punto de vista, ou, bueno, unha forza política que entende dunha forma clara o que ten que ver coa construcción dun relato, digamos, non de oposición co resto de nacións do Estado, non? Pero bueno, nese sentido creo que hai que ter moi claro e hai que facer pedagogía para que no resto do Estado se entenda perfectamente que as tensións nacionais non son negativas, non teñen sido negativas na historia do Estado español, sino que teñen sido unha oportunidade para un ariete en moitos casos para as conquistas democráticas dos últimos polo menos 40 anos no Estado español, e creo que isto hai que poñelo sistemáticamente de relieve porque evidentemente a maquinaria política e mediática que temos en fronte o que construí un relato absolutamente inverso a todo iso. Que non temos tempo, que se nos acabou o tempo. Moitísimas gracias no nome de María Pontevedra pola vosa existencia, polas vosas reflexións compartilas por nós e a todos vos por estar aquí. Gracias.